Comparecencias do portavoz do Partido Popular David Lamas e do portavoz do Bloque Nacionalista Galego Alberto Sánchez por motivos sobrevidos e procedendo coa aprobación das actas da sesión do 28 de maio do 26. Pasamos agora á aprobación da proposta ditaminada do Plan de Obras e Servizos Adicional 2, ratificando a primeira aprobación do primeiro complementario aproximadamente en 186.000 euros e orientando 384.000 euros a gasto corrente neste adicional segundo. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor. 11. Non hai abstencións nin votos en contra. Pasamos, polo tanto, ao segundo dos puntos, que é a aprobación da proposta ditaminada de delegación de competencias de pleno en Xunta de Goberno Local, concretamente, pasar a aprobación de proxectos de obra dende o Pleno á Xunta de Goberno. Por que se fai isto? Pois, fundamentalmente, polo acontecido recentemente, non sei se verían en prensa, unha subvención que saiu por parte da Xunta de Galicia, unha convocatoria na cal nos sumamos co Concello da Laracha. Vimos que principalmente lle interesa a eles, pero lóxicamente tamén é unha mellora importante para nós de cara á comunicación entre Cerceda e a Laracha, e vimos que había que ter o proxecto aprobado en pleno. No momento en que nos chega o proxecto ás nosas mans, era imposible poder concorrer e tuvemos que amañar como poidemos, pero sí é certo que nos advertiu de cara ao horizonte que se pasan máis ocasións deste tipo esta situación, pois haberá que tratar de resolvelo do modo máis áxil posible, cunha Xunta de Goberno Local extraordinaria. Podería tamén pasar esa competencia á alcaldía, pero decidiuse facer en Xunta de Goberno. Esa situación houbo en pleno nos últimos anos, creo que en 3 ocasións, normalmente no propio orzamento ou nos propios plans que se aproban xa vai inserido o proxecto de obra correspondente, e o certo é que o que o facemos principalmente, únicamente, realmente, é pola axilización de cara a poder concorrer a convocatorias como esta que estou citando. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Sí, boa tarde a todas e todos. Sobre a delegación de competencias do Pleno na Xunta de Goberno Local, nós estamos en contra, como xa pasou nas anteriores delegacións de competencias, porque restrinxe a posibilidade de control e fiscalización por parte do Pleno. Entendemos que neste caso, que encima é unha cuestión que solicita o Concello da Laracha de acudir a unha subvención, as subvencións teñen un plazo de presentación de documentación que se pode organizar e coordinar entre os dous concellos. Creemos que ningún asunto se demorou ou se perdeu unha subvención por non estar aprobada en pleno, no caso do Concello de Cerceda. Como solución alternativa, porque ao señor alcalde tamén lle gusta que a oposición sea constructiva, que se convoque un pleno extraordinario, se o requisito é que este aprobado o proxecto en pleno. Entón, ter a posibilidade de que a oposición poida dar a súa opinión sobre o proxecto, encima, neste caso, que é unha competencia que o que dio o acordo é que se poidan aprobar obras e servicios que non estén nos orzamentos. Isto abre a porta a que se aprobe calquer tipo de proxecto e de servicio sen pasar polo control e fiscalización do Pleno. Ou a cuestión de ir a unha subvención na Laracha non o pon o acordo. Entón, son motivacións que entendemos que son diferentes ao que se nos pasa de cara ao Pleno á realidade, e seguimos mantendo que se temos que aprobar en pleno os proxectos, que se convoque un extraordinario e poder facer debate político e dar a nosa opinión sobre os proxectos. Ben, sí que é certo que estivo a piques de perderse esa subvención, por lo cal nós pasamos por un risco que era absolutamente inasumible, basicamente porque a nós tamén nos conleva un certo interés, está claro, e despois é certo que a convocatoria dun pleno extraordinario tamén conleva máis tempo. Obviamente, se o facemos así, é para axilizar, e eu entendo que cada quen queira ter as máximas competencias posibles, que todo lle pase por diante para poder facer o seu traballo de fiscalización e de controle, porque non dicilo, para tamén poder lucir as súas propostas e as cuestións que se aportan aquí nun pleno que ademais é televisado, pero non esquezamos que nós tamén, cando traemos un proxecto, tamén para nós traelo a pleno, supón vendelo políticamente. Quero dicir, nós temos ese interés
Igualmente, se o facemos así, é simplemente por un criterio de axilización. E despois hai outro detalle, que é o feito de que xa os contratos veñen estando en xunta de goberno local. Por lo tanto, que o contrato, que é a derivada, este en xunta de goberno local e que os proxectos estiveran en pleno, pois é algo que, baixo o noso punto de vista, pois non ten sentido ningún. É certo tamén que, olle, probablemente esta casuística nin se produza. Está aí maio, están aí as eleccións municipais á volta da esquina, unha vez que volva a haber un pleno de organización, volven a restablecerse os condicionantes polos cales se partía. E despois outro detalle, que é o que antes decía, non? A maioría dos proxectos continúan vindo a pleno, van continuar vindo a pleno. Só houve, creo que, 3 ocasións nas que non foi así, un proxecto de placas fotovoltaicas e 2 de campos de fútbol, pero indistintamente vai seguir vindo a pleno. Isto non se fai concretamente polo do Concello da Laracha, porque aí, grazas a Deus, podemos zafar, pero, bueno, nós, ao final, instados tamén polos servizos técnicos, que son quen nos asesoran para tratar de evitar ese tipo de cuestións, así o facemos, e así vai ser o regulamento durante os próximos 10 meses, se ben é certo que é moi posible que nin sequera se produza ningún proxecto por fora do orzamento ou do plan que chegue aquí a pleno. Iso tamén quero advertilo. Como parte da Corporación Municipal, só nos queda insistir en que o control do pleno é unha función que viñamos facendo e imos votar porque siga así. As xuntas de goberno local ordinarias son 2 cada mes, os plenos son 1 cada 2 meses, os ordinarios, e ten a capacidade de convocar un pleno extraordinario a 1 ou 2 días de antelación. Entón, seguimos pensando que a cuestión de pasar os proxectos pola aprobación do pleno non demora tanto como queren facer ver. Entón, entendemos, como ben di, seguramente non se vai producir ningún caso, entón, non entendemos realmente para que fai isto, di que non se vai producir e que non van ganar nada. Entón, seguimos mantendo a competencia no pleno, votaremos por mantela así, e que se ten que aprobar un pleno, que convoque o pleno que sea necesario para aprobar o proxecto de obra ou servicio fora dos orzamentos, que isto é o que diu o acordo. Gracias. Bueno, di que fora é porque é o texto literal da Lei de Bases, diu a nosa secretaria, por certo, que se estrea hoxe aquí en pleno municipal e a cal lle damos a benvida, a María, pero o certo é que tamén nos di que os prazos e as bases son absolutamente distintos, non? Porque xa hai que ter en conta só cales son os prazos de exposición, que ten que haber dun acordo dese tipo en pleno, a cales son os prazos de exposición dun acordo dese tipo en xunta de goberno, a diferencia de máis de 2 semanas, porque, lóxicamente, hai determinados puntos que, cando se traen a pleno, teñen que pasar por unha exposición pública, na cal pois tamén se poden formular alegacións ao respecto, e iso retrasa a situación. Esta é unha situación sobrevida, é unha xestión que non se estaba facendo por parte do Concello de Cerceda, eu mesmo así o admitín, e o certo é que, para tratar de ser o máis rápidos posible por esta situación, se volve a producir, estamos facendo o máis adecuado, é algo que non é en absoluto estrano, non? Eu podo poñer exemplos, por exemplo, o Concello de Culleredo aproba os proxectos a través da alcaldía, o Concello de Frades faino por xunta de goberno local, o Concello de Abegondo faino por xunta de goberno local, como vamos facernos agora, e despois hai outros que o manteñen en pleno, tamén non hai que decir. Que é un exemplo, un caso aquí cercano, que é o Concello de Ordes, pero o que estamos facendo non é en ningún lugar ningunha anomalía, e o certo é que o que busca é esa axilización. É claro, vostede no seu discurso non tivo en conta os plazos de exposición, porque os plazos de exposición son totalmente diferentes. Xa saben que moitísimos dos puntos que se traen aquí e os proxectos tamén, antes de ser aprobados, teñen que pasar por un plazo de exposición, algo que non acontece na Xunta de Goberno local, e, polo tanto, o Pleno si ralentizaría en grandísima medida esa xestión. E xa digo, moito por encima do control ou da fiscalización que vostedes pretenden dar, ou moito por encima do lucimento ou da aprobación que nós pretendamos, pois, lóxicamente, tamén exhibir, está a necesidade de axilizar a burocracia o máis posible, e con ese prisma se fai, xa digo, con unha perspectiva dos 10 meses seguintes, e despois xa se irá vendo. Moi ben, procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor, 9, abstencións non hai, votos en contra, 2. Pasamos agora á dación de conta dos decretos de Alcaldía e Presidencia 489
ao 589/2026. Punto de mocións que non hai e rogos e preguntas. Teñen a palabra os portavoces do Partido Popular. Ben, empezamos polos rogos. Traemos un relativo ás medidas de prevención fronte aos incendios forestais. Despois dos graves incendios sufridos en Galicia nos últimos anos e dos acontecidos recentemente en Madrid e nas Castelas, existe unha preocupación crecente entre a veciñanza pola prevención e a seguridade das vivendas situadas nas proximidades das zonas forestais. O PP de Cerceda leva desde setembro de 2025 solicitando medidas concretas de prevención contra os incendios forestais para preparar o verán de 2026 con tempo. O señor alcalde indicou en distintas ocasións que parte das competencias corresponden á Xunta de Galicia. Alá por marzo ou así, vimos unha publicación en redes sociais do Concello instando aos propietarios a facer a súa limpeza. No pleno mismo de marzo de 2026, o alcalde afirmou que o Concello notifica en núcleos rurais e a parte de franxas é da Xunta de Galicia. En maio do 2026, nos decretos dados de conta do pleno, aparece unha actuación relacionada coa materia que se refire á subvención para financiamento e elaboración do plan de actuación municipal fronte aos incendios forestais. Isto nos decretos que se presentan en maio do 26. O alcalde explicou que a subvención é para facer un plan de actuación en caso de que se inicie un incendio, polo que entendemos que é máis parte correctiva. Tamén indicou que o SEAGA non fixo as inspeccións de campo e, por tanto, non pode enviar as notificacións aos propietarios. E tamén dixo que o Concello de Cerceda recordaría o tema ao SEAGA. Polo tanto, salvo que se nos escapase algunha actuación, pois a principal actuación preventiva foi a publicación en redes. Oxalá non sea necesario comprobalo, pero a mellor política de prevención contra os incendios é realizar medidas antes de que se produzan. Como dixo o presidente do Goberno respecto aos incendios dos que falamos, a batalla contra os incendios gáñase no inverno. Pola nosa parte, fixemos un pequeno estudio de situación para intentar aclarar ya a veciñanza por que insistimos tanto na prevención de incendios aquí nos plenos. A norma básica é a Lei 3 do 2007 de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, que é lei autonómica. Nesa lei, as competencias xerais que se lle otorgan aos concellos empezan xa no artigo 7, donde atribúe aos concellos as seguintes funcións: elaborar e aprobar os plans municipais de prevención e defensa contra os incendios forestais e integralos nos plans municipais de emerxencia. Adoptar as medidas de prevención contra incendios forestais nos terrenos da súa titularidade. Colaborar cos medios dispoñibles e a dirección técnica na extinción de incendios. Isto xa é máis parte operativa cando se produce. Ordenar a execución das obras necesarias para conservar o solo e a biomasa vexetal en condicións que eviten os incendios, incluindo a execución subsidiaria da xestión da biomasa cando proceda. O artigo 16 fala de que se ten que elaborar un plan municipal de defensa contra os incendios. A lei é do 2007 e estamos pedindo unha subvención en 2026 para o plan do Concello de Cerceda. En canto á xestión de biomasa, no artigo 22 atribúe aos concellos o papel de requerir aos propietarios para que limpen as parcelas cando incumpran a obriga legal. Advertir tamén da posible execución subsidiaria no caso de que non o fagan. No artigo 23 xa fala da protección nas zonas próximas ás vivendas. O artigo 21, fala do convenio que da SEAGA, FEGAMP e demais. No propio rogo presentamos un resumen dos artigos nos que se lle otorga competencias ao Concello para facer a prevención contra incendios. Entón, a lei non se limita a permitir que un Concello actúe, atribúelle expresamente a responsabilidade de elaborar o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os incendios forestais, artigos 7 e 16, e impulsar a xestión da biomasa mediante requerimentos de execución subsidiaria, artigos 22 e 23. Son obrigas legais directamente exixibles á Administración Municipal.
No propio rogo facemos unha exposición dunha notificación que se fixo a inspección de campo en outubro do 23 e notificouse en marzo do 24. Entón, estamos falando de que desde as inspeccións en campo ata a notificación, pois hai aproximadamente 6 meses. Por iso insistimos tanto desde setembro. Cando o alcalde di que o SEAGA non fai as inspeccións de campo por iso non pode facer as notificacións, pois, bueno, quedámonos sen saber o motivo. Investigamos un pouquiño máis e vemos que a Xunta a 31 de marzo do 26 di que só arredor do 30% dos concellos remitiran en prazo a planificación anual e solicitudes de actuación previstas no convenio con SEAGA. Non sei se Cerceda está neste 30%, preguntarémoslo despois. O que se ve tamén cando di que non hai recursos para os concellos, vemos que o SEAGA en 2025 para a prevención tiña 50 millóns de euros e en 2026 sube a dotación a máis de 75 millóns. No Pladiga hai uns 180 millóns en 2025 e sube a 213 en 2026. O convenio da Xunta Fegamba e SEAGA para a xestión da biomasa en 2025 tiña 12 millóns e medio e sube en 2026 a 25 millóns. Entón, pois, bueno, habendo máis orzamento, simplemente dice que o SEAGA non fixo a inspección de campo e que por iso que non se fan as notificacións. Vendo un pouquiño toda esta situación, queríamos preguntar se o Concello de Cerceda remitiu en prazo, o 31 de marzo do 26, a planificación anual prevista de actuacións dentro do convenio con SEAGA. Se é así, que actuacións concretas solicitou o abeiro deste convenio, cantos quilómetros de vías municipais solicitou limpar, cantas hectáreas de execución subsidiaria pediu, que actuacións executou finalmente o SEAGA en Cerceda durante o 2026 e se o Concello de Cerceda non remitiu a planificación solicitada polo SEAGA, pola razón que sexa, tal vez puidose organizar unha revisión con personal propio ou un contrato menor como alternativa. Despois de solicitar medidas preventivas nos últimos 5 plenos, reiteramos desde unha oposición responsable e construtiva os seguintes rogos para reforzar a prevención antes de que se produza unha situación irreversible. Que indique cando vai estar o Plan Municipal de Prevención de Incendios rematado. 2, que se defina setembro do 26 como data para notificar aos propietarios e que teñan marxe para contratar a limpeza antes do verán do 27, porque desde a inspección de campo ata as notificacións recordamos que na que temos de exemplo foron 6 meses. 3, que se articule partida no orzamento para a execución subsidiaria no caso de incumprimento por parte dos propietarios a partir de xaneiro do 27 e chegar co verán do 27 preparado. E 4, que se repercutan os custos aos propietarios que resulten afectados pola execución subsidiaria. Gracias. Ben, con respecto ás premisas das que parte, algunhas son erróneas, hai unha serie de artículos que citou que, bueno, son básicos e consabidos, e témolos moi en conta, pero eu, antes de responderlle ás preguntas, se me permite, pois voulle facer unha serie de correccións. A primeira, o Concello notifica núcleos rurais, que eu dixera iso, a parte das franxas e da Xunta de Galicia. Non, o Concello revisa núcleos urbanos, revisa de oficio núcleos urbanos, moitas veces vai moito máis alá diso, que iso xa llo explicarei despois. Despois, o artigo 7, pois todo o que fai aí mención está feito, pola nosa parte, en tempo, elaborar e aprobar os plans de prevención e defensa contra os incendios forestais e integralos nos plans municipais de emerxencia. O plan de emerxencia non temos, pero o plan de defensa contra os incendios sí, adoptar as medidas de prevención de incendios forestais nos terreos da súa titularidade, colaborar cos medios dispoñibles, e executar as obras necesarias para conservar o solo e a biomasa vegetal en condicións que eviten os incendios, incluindo a execución subsidiaria da xestión da biomasa cando proceda, todo iso está feito. Ben, outra errata. A elaboración do plan municipal. Os concellos deben elaborar o seu plan municipal. A lei de 2007 e o plan en Cerceda iniciase en 2026. Mentira total. Todos os anos temos un plan municipal de loita contra incendios. E ademais xa o teño especificado en algún pleno. Todos os anos, en excepción,
tivemos plan municipal de loita contra os incendios. Despois, o da xestión de biomasa tamén se ven facendo, o da urbanización e protección ás vivendas, pois xa se ven facendo a execución forzosa da xestión da biomasa, é algo que se fai a miúdo, por oficio. Eu creo que ás veces que nos confundimos con aquelas cartas que se mandaron en masa cando foran as notificacións do SEAGA, pero nós este traballo facémoslo continuamente todo o ano, e máis, con un custo a nivel de personal e de expedientes e de labor bastante importante. Despois, cando di recuperando o histórico en Cerceda, vemos un exemplo de revisión en campo en outubro de 2023 e notificación aos propietarios con firma do señor alcalde en marzo de 2024 coa advertencia de execución subsidiaria. 5 meses, porque é o que se tardou en trasladarnos a nosa carta. Eu, según me ven a carta, mando-a. Xa o dixen aquí na súa ocasión. Eu, según nos ven a carta, manda. Esta é unha cuestión do SEAGA. Despois, eses incrementos de consignación. Consignación non é investimento nin é en execución. O sea, podo garantizar, non se ve, en Cerceda non se ve ese aumento de consignación por parte da Xunta de Galicia. Despois día, sen embargo, con máis orzamento disponible para os concellos, vostede di que o SEAGA non fixo a inspección de campo, e efectivamente, nin nos mandou as cartas, polo que debe haber algunha razón. Ben, á vista de todo exposto, formulamos as seguintes preguntas. Primeira, di aquí o Partido Popular, remitiu o Concello de Cerceda en prazo 31 de marzo de 2026 a planificación anual prevista no convenio con SEAGA? Sí. Dentro do plazo establecido polo convenio en vigor? Sí. Segunda, que actuacións concretas solicitou en Aveiro ao convenio? A execución de actuacións en 52 hectáreas, que é a superficie máxima que concede o convenio. Actuacións do SEAGA, 0. Pero nós solicitamos actuacións en 52 hectáreas. Terceiro, cantos quilómetros de vías municipais solicitou limpar? 165, en base á planificación remitida. Limpos, 0, SEAGA, Servicio Agrario Galego. 4, cantas hectáreas de execución subsidiaria pediu? Se o trámite chegue a ese punto, adoitamos facela nós. Pero ten que chegar o trámite a ese punto. Quero dicir, esta información, de momento é imposible facilitala. 5, que actuación se executou finalmente SEAGA en Cerceda durante 2026? Ningunha, no 2026. Sigue sen mandar as notificacións, xa yo dixen en moitas ocasións, nin neste nin noutros concellos adheridos ao programa, nos datos que nós temos. Eu non sei se en algún sí, pero noutros moitos concellos. E, por certo, do color do Partido Popular, están absolutamente na mesma situación. Están absolutamente facendo o tope en canto á xestión administrativa da loita e da prevención contra incendios. Se o Concello de Cerceda non remitiu a planificación solicitada por SEAGA, que iso, como digo, parte dunha premisa absolutamente falsa, pola razón que sexa, tal vez puido organizar unha revisión con personal propio ou un contrato menor urxente, está unha necesidade urxente. Fixo algo nese sentido? Como ben lle decía, foi remitido en tempo e forma, pero os servizos municipais seguiron facendo inspección, control e tramitación de requerimientos, tanto por oficio como por denuncias. Xo dixen noutra ocasión, non nos confundamos. Unha cousa é que non sallen esas cartas en masa, previa notificación do SEAGA. E outra moi diferente é que non se sigan facendo traballos de oficio ata onde podemos chegar. Lóxicamente, o que non podemos facer é designar máis personal que a taxa de reposición que temos e co orzamento que temos, ou tratar de impulsar unha política para a cal non nos ven dotación económica. Pero que estamos facendo máis do que nos establece a norma, absolutamente. Absolutamente. Despois de solicitar medidas preventivas nos últimos 5 plenos, reiteramos, dende unha posición responsable e constructiva, que me parece ben, pero tamén está ben escoitar e avanzar en base ao que o alcalde di, porque o alcalde, lóxicamente, nesta cuestión, tan categórica ademais, non vai mentir, os seguintes rogos para reforzar a prevención de que se produza unha situación irreversible. Que indique cando vai estar o Plan Municipal de Prevención de Incendios rematado. O deste ano xa está, e o do ano que ven garantízolle que antes do 1 de novembro, que é cando marca a norma, que estará. Antes do 1 de novembro do 26, estará o Plan de Loita contra Incendios do Concello de Cerceda aprobado, como foi sempre. 2. Que se defina setembro de 2026 como data para notificar aos propietarios e que teñan marxe de tempo para controlar a limpeza antes do verán 2027. Home, non podemos fixar eso, porque a situación das parcelas, en función de se se corta ou non, e en función da meteoroloxía, todos podemos comprender que dende setembro do 2026 ata maio-xuño do 2027 é absolutamente inocuo e inútil poñernos nós agora a facer notificacións dese tipo. Iso está claro. Por lo tanto, ainda de ser así, teria que ser máis adiante. Lóxicamente, nós do oficio ímolo facendo, pero non podemos facer unha fecha tope porque esta é unha realidade variable, que vai cambiando.
Iso todos o podemos entender. 3. Que articule partida no orzamento para a execución subsidiaria no caso de incumprimento por parte dos propietarios en xaneiro de 2027. Hai partidas xenéricas que valen para isto, perfectamente. 4. Que se repercutan os custos aos propietarios que resulten afectados por execución subsidiaria. A execución subsidiaria, en canto a isto, xa sine qua non significa iso, que se lle repercutan os custos. É así, foi sempre así, e ninguén o está inventando, iso tamén o sabemos todos. E, en resumen, pois, que a situación que non é ideal, xa digo moitas veces. Eu tamén podería facer mocións, traer mocións de crítica á Xunta de Galicia polo traballo de prevención tan deficiente que se está facendo contra os incendios. Agora ben, nós estamos facendo todo o que podemos facer. Absolutamente todo o que podemos facer. Quen non está poñendo man no asunto, estou demostrando, ademais remitíndome prácticamente exclusivamente ás súas preguntas, é a Xunta de Galicia, que nos fai firmar convenios que incumpre. Fainos firmar convenios que incumpre. E por iso estamos nesa situación. E non sei se preguntou por isto 5 veces, pero se eu teño que explicar 5 veces, sin problema ningún. Ainda pode ser 6 para a seguinte. Pero as cuestións son as que son, e os datos son estes, e eu, ademais, agradecido de que me pregunte, porque iso, lóxicamente, permítenos explicarnos. Boas noites a todas e todos e pasamos cas preguntas. A primeira, moitas das decisións importantes do Concello tómanse na Xunta de Goberno local, polo que consideramos importante que os veciños e veciñas coñezcan os asuntos máis relevantes que afectan ao municipio. Por ese motivo, solicitamos poder informar ao Pleno dos principais acordos adoptados nas Xuntas de Goberno dende o Pleno anterior. Ben, hai cambio de titular de vado tanto na Avenida do Besón como na Avenida de Galicia, contrato menor de mellora de marxe na pista de Boedo a Velleira, padrón de actividades culturais de Maio, padrón de piscina de Maio, seguro do parque acuático, padrón de servicio de axuda no fogar de Maio, axudas á natalidade, padrón da Escola Infantil Municipal de Xuño, padrón de Bos Días Escola en Maio, aprobación de actas, Bos Días Escola Xuño, padrón da Escola Infantil Municipal de Xullo, padrón do Verán Saudable de Xuño, padrón do Servicio de Axuda no Fogar de Xuño, adxudicación do contrato da Senda Piñeiro e outras, listaxe provisional de axudas á escolarización, adxudicación do contrato Sistema de Bombeo do Banco do Parque Acuático e da RAN, licenza de vivenda unifamiliar en Toural. Na segunda pregunta, no pleno de xaneiro do 26, aprobouse o nomeamento da Comisión de Deslinde entre os concellos de Cerceda e Carral, un asunto importante para a seguridade xurídica dos veciños e veciñas afectados e para o futuro urbanístico da zona do Xalo. No pleno de maio, preguntamos polo avance. O señor alcalde comentou que habería reunión o 8 de xuño e queremos preguntar se nos pode explicar o avance dos traballos realizados ata o momento e cando se prevé levar a aprobación definitiva ao pleno. Ben, había unha comisión de deslinde designada por Culleredo, onde profesionais do urbanismo marcharon para outro concello, e, polo tanto, esa comisión de deslinde houbo que voltar atrás e houbo que tramitar unha nova comisión de deslinde, que foi o que retrasou a situación hasta agora. Esa nova comisión de deslinde, non sei se o saben ou non, pero foi aprobada en martes desta semana. Polo tanto, nós o que seguramente faremos en agosto é a visita de campo. Esperamos que haxa acordo. Lóxicamente, eu non podo garantizar nada, porque non depende só de min. Se dependera só de min, xa tería impulso fai moito tempo, sin que pasar esta situación co Concello de Culleredo. Pero, bueno, ahora mesmo todos teñen comisión de deslinde e xa estamos falando entre os alcaldes para facer a visita de campo e tratar de darlle pa diante ao traballo inicial en agosto e despois sería facilmente aprobable, se hai acordo por todas as partes. O documento marco está establecido e eu, pois, teño interés, lóxicamente, de facelo o máis áxil posible. Non lles podo precisar unha data, pero sí o máis áxil posible. Perfecto. Preguntada a cuestión no pleno anterior, o señor alcalde comentou que a estimación da data na que poderá haber suministro de auga no Xalo está en 2031. Comentou que falta unha autorización de Augas de Galicia e que espera que sea a Xunta quen resolva a nivel supramunicipal. Queremos preguntar, os impostos municipais en o Xalo, quen os está cobrando? Bien, vou a decir unha serie de cuestións con respecto a isto. O proxecto industrial de Coventina de xeración enerxética está neste momento pendente da declaración de impacto ambiental por parte da Xunta de Galicia.
En canto ao proxecto de abastecemento, é un anteproxecto disposto para solicitar a autorización a Augas de Galicia. Iso é o que expliquei. Eu nunca dixen que quero que a Xunta resolva. Dixen que unha proposta como a fixemos nós con Coventina, sin ter a competencia para iso, calquera administración a podería ter feito, que é moi diferente. Nós temos a nosa propia proposta. Cal é a deles? Poden a ter igual, son igual de competentes na materia e no terreno do que somos nós. Por lo tanto, o que dixen, manteño, esa é a cuestión. Despois, con respecto a se é un problema supramunicipal, por suposto, claro, é que xa se demostra na pregunta que facemos antes, que nos fan antes, mellor dito. Ao estar Culleredo, Carral e Cerceda, xa se evidencia que é un problema supramunicipal, que non pode resolver un só concello. Despois, quen cobra os impostos? Mire, grosso modo, os impostos quen os cobra sempre é o Goberno de España e os concellos. Neste caso, tanto de Cerceda como de Carral, porque a Xunta de Galicia é unha administración que vive sobre todo das achegas de administracións superiores e de outras subvencións, pero non é unha administración impositiva. No sentido de ser impositivo, é prácticamente residual, pero iso non implica para nada que non teña competencias nin responsabilidades sobre o territorio. Se imos aos impostos, a Xunta de Galicia tería moi poucos, porque depende moito máis de outros organismos á hora de obter recursos. Os impostos, fundamentalmente, grosso modo, e por iso o veciño tamén ten dereito a entrar tirando a porta, como quen di, son principalmente nos concellos e tamén por parte do Goberno de España. Pero nós, ata onde a lei nos permite, co marco regulatorio e o marco xurídico e legal non o establezo eu, imos facendo todo o que ali, tratándose da urbanización nas características coas que se trata, se pode facer. Quero dicir, desbroces, colectores, emerxencias, como estamos agora mesmo cobrindo xunto co Concello de Carral en colaboración o tema da emerxencia da auga. En todo o que a lei nos permite, estamos, lóxicamente, traballando no ámbito do xalo. E agora pasamos ca temática do Aquapar, tendo en conta que existen días de elevada demanda nos que o Aquapar completa o seu aforo durante a primeira metade da tarde, vemos que hai xente que chega pola tarde e non pode entrar. Vimos na prensa que se quere potenciar a imaxe do Concello, tal como vimos pedindo nos últimos 3 anos, e estamos moi de acordo con isto, polo que unha idea nesta liña sería a de habilitar un sistema de información en tempo real, sexa webs, redes sociais, aplicación, que avise cando o aforo estea completo, evitando desplazamentos innecesarios de visitantes e mellorando a atención ao público. Cree que sería factible esta medida para potenciar a principal actividade turística que temos neste Concello? Ben, o Parque Acuático pechou 3 veces dende o ano 2000. Ten un aforo aproximado de 6.500 visitantes. É certo que ás veces por cuestións de incomodidade pechouse a partir dos 5.600 visitantes. Estamos tamén falando dun contexto no cal a verxa interior non estaba aberta. Recordemos que a partir da COVID ampliouse moito o perímetro do Parque Acuático unha vez que descubrimos que había mundo máis alá desa verxa e que se aproveitaban mellor os recursos desa maneira. Xa se deixaron de vender entradas ás 10 da mañá nos últimos casos que houve que pechar por aforo. Deixáronse de vender entradas ás 10 da mañá e avisouse na web, no Facebook e no Instagram. Que poidera ser factible facelo? Sí, pero nun contexto de tantas medidas posibles que sexa pois o máis efectivo pola nosa parte e que haxa que centrar os esforzos neso en lugar de outras melloras sería discutible. En canto ao mantemento do río de Azevedo, o cauce do río dá pena nalgúns tramos, polo que para seguir potenciando a festa do Cochiño, creemos que sería boa idea facerlle un bo mantemento. Sempre estamos coa cuestión de que se lle corresponda a Augas de Galicia, polo que queríamos facer a nosa aportación para intentar dar unha solución ao problema. Según a xurisprudencia do Supremo, Augas de Galicia emitiu a súa instrucción 1/2019 que di: con carácter xeral, as actuacións ordinarias de conservación e mantemento fluvial deberán ser executadas polas entidades locais. Corresponde aos concellos a realización das actuacións de mantemento e limpeza dos leitos públicos que discorren polas zonas urbanas. Como ben sabe, o polígono do Acevedo é solo industrial, que aos efectos desta instrucción considerase solo urbano, polo que a responsabilidade do mantemento entendemos que é do Concello de Cerceda. Esta actuación posiblemente sería financiable co importe do POS, dándolle forma a actuación como proxecto de investimento co seguinte alcance: restauración ambiental do río, recuperación do bosque da ribeira, retirada de especies invasoras, estabilización das marxes do río, mellora hidráulica do leito do río, recuperación do uso público da contorna do Aquapar
e creación dun itinerario fluvial ou de algunha zona verde. Hai sinais con danos no itinerario. Queríamos preguntar se cree que se podería planificar unha actuación na restauración do río Acevedo. Ben, con respecto ao paseo fluvial do río Cabancos, que o río pasa polo Acevedo para o río Cabancos, nós temos un proxecto aprobado en confinanciación do Ministerio de Transición Ecolóxica que está neste momento en trámite solicitando unha autorización da DIF que debe ser executado antes de xuño do 2028. É público e é consabido. Cando houbera a convocatoria na que tamén se meteron as placas fotovoltaicas do parque acuático, tamén ibase a mellora do paseo fluvial do río Cabancos, que é un proxecto que se fixo aquí, foronse actualizando os prezos, pero que o tiñamos nós dende o ano 22 aproximadamente, e que ten prazo de execución ata xuño do 28 a que se está tramitando o permiso da DIF neste momento. Por lo tanto, esa cuestión xa estaba aprobada por parte do Concello de Cerceda. Despois, as labores de mantemento en combinación con auga xa se veñen facendo, pero aquí quero aclarar varias cousas. Con carácter xeral, as actuacións ordinarias de conservación e mantemento, pero parte do que aquí se nos di non é para nada carácter ordinario de conservación e mantemento, hai que atendelas, pero nós seguimos facendo esas, ninguén o discute. Quen desbroza a zona do río Cabancos? Quen limpa a zona do río Cabancos? Quen retira a biomasa da zona do río Cabancos? Despois, di, esta actuación posiblemente sería financiable con importo do POS. Mire, nós unha actuación moi semellante, temola aprobada para o paseo fluvial do río Cabancos por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica, que polo eido da transición ecolóxica financia este tipo de temas. Se o meteramos no POS, perderíamos a posibilidade de meter outras actuacións que non chas financia ninguén, como veñen sendo aglomerados, asfaltos ou sinalización, e estaríamoslo metendo aí e quitándolle sitio a outras posibles convocatorias, como é neste caso do Ministerio de Transición Ecolóxica. Por lo tanto, o do POS sería non só non aconsellable, senón totalmente desaconsellable. Recuperación do bosque de Ribeira. Olle, ali xa é bosque de Ribeira. Ameneiros, bidueiros, salgueiros, calquera persoa da Corporación Municipal se paseo polo paseo fluvial do río Cabancos vai ver absolutamente nesa zona verde que é un bosque típico de Ribeira, cos principais especies que son necesarias. Retirada de especies invasoras. É certo que volveron os patos, non sei se alguén os levou intencionadamente ou se apareceron ali por motivos naturais. Estabilización das marxes do río. Non houve problema coas marxes, pero cando hai tamén se ten metido man. Que as marxes do río xa se viña facendo. Recuperación do uso público da contorna do Aquapar. Home, ten un uso público bo. Estes días pode estar algo amarelo? Sí, porque hai sequía. E ao mellor ás veces pode se regar máis. E pudo haber carpas ou corpos encima que fan que non dé ao sol e que se volva amarelo. Pero se non tiveran un uso público bo, xa o cochiño de por sí non sería practicable. Xa máis de 100 carpas na propia festa ao longo do paseo fluvial do río e aproveitando tamén o xardín botánico, sería absolutamente imposible. Se teño que ser algo crítico con esa contorna, o único que diría é que, dada a situación de sequía, que lóxicamente afecta a moitos niveles, tamén provoca que o parque acuático, pois, que teña unha entrada máis favorecedora que noutros anos, posiblemente a erva podría estar máis verde. Iso é evidente. Pero, por todo o demais, a situación creo que é bastante óptima. E xa digo, esa planificación de restauración do paseo fluvial e os traballos de conservación do río ata onde as competencias nos permiten, xa se veñen executando por parte do Concello. Respecto á noticia en prensa sobre a renovación do firme na Avenida da Coruña, queríamos recordar que na Avenida de Galicia tamén hai unha zona que necesita mellora, por desprendemento de gravilla cara aos coches. E no polígono industrial o Acevedo, onde aparcan os camións dunha coñecida empresa, a rúa parece vítima dunha choiva de meteoritos. Cree que se poderían incluir estas dúas zonas nas actuacións en viais para manter a infraestructura pública do Concello? Seguramente a largo plazo, sí. Na Avenida de Galicia, a curto plazo, a situación non é en absoluto comparable á que hai na Avenida do Mesón. De todos modos, todas aquelas actuacións que están consignadas no Orzamento 26, no cal vostedes... Do Mesón non, da Coruña, perdón. E no cal vostedes se abstiveron, vanse facer. Por lo tanto, nese sentido, a folla de ruta está clara. Pero xa digo, nós, de momento, na Avenida de Galicia non vemos unha situación
que sexa en absoluto comparable cada avenida da Coruña. A medio prazo, pois seguro, lóxicamente, pois hai que ir repoñendo. Eu creo que nese sentido, cando as situacións se foron volvendo complicadas en canta firme, sempre se foi repoñendo adecuadamente. No Acevedo, a zona dos meteoritos, supoño que é algunha, polo que teño eu pasado, que parece que colle unha vaca dentro, que ás veces incluso se ten botado unha man, pero esa zona de momento é privada. Mentre non remate a regularización do polígono, calquera actuación que se faga aí é absolutamente imposibilitada polo marco legal, que sería estar actuando no privado e causando un enriquecemento ilícito. Cando esa parte quede resolta, que eu supoño que é a parte que circunda as naves compartimentadas, porque é o único lugar onde eu vexo un burato de tales dimensións. Cando acabe esa regularización do polígono, se finalmente esa parte pasa a público, pasa a ser un ben público, pois lóxicamente haberá que atendela igualmente tamén. Relacionado co Plan Municipal de Prevención contra Incendios, requerido pola Lei 3/2007 aos concellos, queríamos falar nesta ocasión do Plan de Emerxencias Municipal. Contanos que se intentou empezar en tempos do alcalde anterior, pero que en 2026 sigue sin existir. Como ben saben, neste plan hai que contemplar as posibles emerxencias nos edificios e infraestructuras municipais e as medidas preventivas para evitar que ocurran. Queríamos preguntar se hai previsión de elaboración do Plan Municipal de Emerxencias e cando estará listo. Non, porque de momento hai plans preceptivos previos que non están feitos. Hai un que si o está, Plan de Prevención de Incendios, ao que antes facíamos referencia, que xa se está traballando nese Plan de Prevención de Incendios 2027, puntualmente como sempre. En todo caso, vai ser un plan de emerxencias dinámico. Estamos tramitando tamén o Plan Municipal para o risco de rupturas das presas e, lóxicamente, pois integraremos e coordinaremos, unha vez que se recolla todo iso, e redactarase o Plan Municipal de Emerxencias e tramitarase non por obriga administrativa, senón tamén por utilidade. De momento, neste mandato, dadas as circunstancias e dada a redacción preceptiva, por exemplo, no caso do das presas, xa lles digo que non é unha medida que se vai a executar, pero a medio plazo, sen dúbida, non só é de obrigado cumprimento, senón que tamén é útil e é favorable para o interés de todas e todos nós. A transparencia económica é fundamental para nós e tamén para que os veciños e veciñas coñezcan como se administran os recursos públicos do Concello. Para cada unha das relacións de facturas F/2026/5, 6 e 7, queremos saber o importe total da relación de facturas aprobada, o importe correspondente á factura con reparos e a explicación dos motivos deses reparos. Ben, empezo pola relación 6, porque é unha moi particular, que son facturas eléctricas previas á adxudicación do contrato novo de suministro eléctrico. Estamos falando de 115.570,64 euros, todas reparadas por ese motivo. Así se admite e o recoñece o propio informe de intervención, que foi nese impás de tempo entre o contrato anterior de suministro eléctrico e o novo contrato. Esas facturas por ese importe, de 115.000 euros aproximadamente, nun precio moi semellante ao do contrato, son as que teñen reparo. Ben, relación 5, 381.897,51 euros en total, con reparos 234.980, que van sendo 61,5%, por suministros, telefonía, que están sin expediente de contratación, contratos menores para cuestións como control de augas das piscinas, que debería ser regulado e ser un contrato para anos, non a través de menores. E a relación 7 son 348.751,21 euros, dos cales teñen reparos 119.955,40, que van sendo 34,4%. Os motivos pois son moi semellantes. Ausencia de expediente de contratación ou contratos menores que se considera que deberían ter un tracto sucesivo. De todos modos, recordar que o alcalde é o órgano competente, cunha competencia que ademais é indelegable, de resolver esas discrepancias e considerar que non son reparos, senón que son traballos efectivamente ben executados. É o que teño dito noutras ocasións. Cando haxa omisións de fiscalización, aí sí me absterei, teño moi claro, pero este tipo de reparos está perfectamente habilitado por lei, que o alcalde pode resolver a discrepancia e pode levantalos. En relación a dúas facturas que se indican
que aparecen aí nas preguntas, 2026/G003/00621. Hai unha aprobación destas facturas de Vertía Ingeniería SL e outra 2026/2379 de Obras Civiales de Galicia SL. Queríamos preguntar se pode informar ao Pleno do alcance e importe das dúas facturas e o motivo de aprobación fora da relación destas facturas. Pagáronse soas porque era necesario pagalas para xustificar dúas subvencións. Por iso se pagaron soas, por unha cuestión da premura nos prazos moi análoga a que antes lles expoñía con motivo do segundo punto que se aprobou neste pleno. A primeira delas é de 3.146 euros e a segunda de 51.420 e o total son 54.566. É unha estufa de peles e unha caldeira de gasóleo. Pois, sin máis, creo que podemos dar por rematado o pleno. Moitísimas gracias polos rogos e preguntas e boa noite a todas e a todos. Boa noite.